Lonxe de desbloquear as negociacións, o movemento do BNG manifestando a súa disposición a apoiar a investidura de Eloi Sobrido semella que afasta aínda máis a posibilidade de chegar a acordo. Nos Pobra non está disposto a ceder a alcaldía, menos aínda a formación con menor número de votos das que integrarían o cuadripartito. Nos Pobra é o partido máis votado dese posible cuadripartito e é o que ten que levar a alcaldía, esa é a nosa postura. Nos din que son inamovibles porque é unha postura básica que se utiliza en prácticamente todas as negociacións, que o BNG respeta sempre cando outro é o oponente é o Partido Socialista e viceversa, e a nos nos queren facer de menos e non o vamos a consentir. Nos Pobra ten que ser a organización que leve a alcaldía, o partido que leve a alcaldía, e a partir de aí negociamos o que se sea necesario, que é o que lle está interesando a ciudadanía, que áreas de goberno se van a constituir, que dedicacións exclusivas, cales van a ser proxectos prioritarios, que vamos a cambiar con respecto ao mandato anterior, iso que está esperando escoitar a ciudadanía. Todo demais importa moi pouco. E o que non vamos a consentir de ninguna maneira é que unha forza que sacou 495 votos acceda á alcaldía. Non comparten a lectura que realizan tanto BNG como VIP dos resultados electorais, pedindolle a renuncia por ser a forza que máis apoios perdeu. Facer unha valoración dos resultados no que unha tendencia marque máis que o valor en sí mismo dos votos, é dicir, como nos baixamos, temos que non podemos nunca acceder á alcaldía, cando temos máis votos que calquera dos outros partidos. E, sin embargo, o que menos votos conseguiu é o que debe acceder á alcaldía, según o BNG. Vamos, é completamente inadmisible. E moito menos facer esa valoración de que o que a cidadanía quere. Como vai a querer a cidadanía eso? Que a alcaldía se separa o que menos representación sacou. Iso é imposible. Terá que ser ou para o Partido Popular, que é a lista máis votada, ou para o partido que ten máis votos dentro do cuadripartito que pode facerlle fronte a ese posible goberno do Partido Popular. A pesar de que manteñen a súa postura, Nos Pobra non se pecha en banda a retomar as negociacións. Están á espera de que o BNG mova ficha. Con este panorama, semella difícil chegar a acordo antes do pleno de investidura, aínda que quedan por diante dúas semanas nas que pode pasar de todo.